Temos a señora Sofía de Gómez facendo unhas fillós. E as fai tan ben feitiñas, delgadiñas, que saben tan ben. Ten un cacho aquí de 3 fillóciñas pequeniñas. O malo é que non temos luz clara, que non nos vale. E a Sofía, coseulle aí unha mortilliña? Sí. Coseu? Sí. Bueno. Cebola. Unha ceboliña tamén? Unha cebolinha. Bueno. Fariña, Espera, ¿no? unha boca de frita que me gusta. El muñequiño, que ganas. Ya. Yayita. E a Sofía con que unta? Con tauciño? E a Sofía canto tempo lle leva a facer estas fillotillas? 2 horas, Maru. 2 horas? Sí. A ver, mono, canto traballo leva aquí. É logo. E se lle fai cume, se non lle tira a chaminea. É sudando. E sudando, e ten que empezar pola mañana a facelo amado. É logo. E mire que ben lle reviran. Mira. Mira como daba a música Sofía. Digo que lle reviran moi ben, tía. Mira, son boas. Claro, levaron un oviño e por aí. Ai, levaron. Agora cantando. Cantos anos tes, ó? Arre, carai, que mozo estás. Cantas troitiñas colliches, ó? No. Que non colliches ningunha, dis? Ou non fuches ao río? Hai moito frío, non? Moi bien. E Celia onde quedou? Bueno. Isto cando fala ela tiene unha secarela, non? Pero eu onde vou botar a fillote de aquí? Eu como ferra ali. Vamos a ver, canto tempo tardan en cocer as filloas? 5 minutos. 5 minutos. É igual para de fariña de, o sea, sangre de porco ou vale igual a outra fariña? Igual, as fillós tanto ten as do porco como as outras. Can- Non sendo que sean todas de fariña trija. As de Son de fariña- fariña trija, cocen máis así, Esas sola. cocen antes. Sola. Pero ao ser de fariña meisa, por aí os 5 minutos cada filloa, non é? Ainda non. Ainda non. Cantos anos leva facendo filloas aproximadamente? Pois toda a vida. Toda a vida facendo filloas. Instante. Bueno, vamos a ver. Señora Sofía de Gómez, cantos anos, que edad ten usted? Que edad? Anos cumplidos. Cumplidos 81. E para o mes de noviembre cumpro 82. Bueno, pois entonces esperemos que antes do siglo ainda millore facendo nas filloas.